O Pleno da Deputación da Coruña vén de dar luz verde a un expediente de modificación de crédito no que se inclúe unha partida de 300.000 euros para a ampliación da sede do Club de Remo da Pobra. As obras consistirán na construción de dous módulos que permitirán ampliar a zona de almacenaxe das embarcacións, así como os ximnasios vestiarios. Ademais de garantir unhas mellores condicións de adestramento para os preto de 150 deportistas que integran o club de remo, a actuación dotará o centro dunha maior accesibilidade, coa construción dunha ampla beirarrúa entre a estrada e o edificio, dando así continuidade ao paseo existente no Parque do Castelo. E hoxe estamos aquí precisamente para presentar a ampliación que é tan necesaria para todos, sabedes que é para nós, porque estamos repartidos en dous ximnasios, estamos entrando e quitando barcos para poder facer a actividade diaria, estamos medrando sorprendentemente, gracias a Dios, casi mes a mes. Entonces todo o que sea ampliación, pois pues, sempre é necesario. Nos decían cando viñan a falar con nós é que vamos a morrer de éxito. Somos tantos e non collemos. E polo tanto, pois algo que ao principio do mandato non era un problema acuciante, sí que se volveu un problema acuciante, pero por sorte, por fortuna, porque sodes moitos e moitas as que queredes practicar deporte e, polo tanto, nós temos que darvos esa resposta. Pois un proxecto que é moi bon para a Pobra, que é moi bon para recoñecer o traballo dun clube que nace no ano 79 con 30 persoas e que hoxe ten máis de 130, e que sobre todo permite fomentar un deporte que vades a coincidir comigo, mantén uns valores que non sei por qué, pero tanto o remo como o piragüismo fai que os rapaces e as rapazas que o practican o sigan practicando de maiores, de moi maiores e de veteráns. Por tanto, é un deporte que ten algo. Probablemente seña a vinculación co mar. Tras a visita á sede, o presidente da Deputación realizou tamén unha visita ás instalacións do espazo de coworking, que se vén de integrar na rede de espazos colaborativos da Deputación.